y botón de oro. Rosinha, chachame. Hoy lloro blanco moreno. Hola, rúa do prazer. Baixas luces de neón, sempre noivados paredes. Nin xa choque vos a rinco, non oi pouse que vos deje. E unha bota de ouro, rosinha chúchame. Trouxo o lamento moreno, pola rúa do prazer. E unha bota de ouro, rosinha chúchame. Trouxo o lamento moreno, pola rúa do prazer. Asubiámolos merlos, agachados baixo estrellas. Trámolos contos do mar e o cheiro da tormenta. Pola costa do prazer, nestes mi agosa bezón. Miñas flores das silveiras prendestes no meu corazón. Pola costa do prazer, nestes mi agosa bezón. Miñas flores das silveiras prendestes no meu corazón. E unha bota de ouro, rosinha chúchame. Trouxo o lamento moreno, pola rúa do prazer. E unha bota de ouro, rosinha chúchame. Trouxo o lamento moreno, pola rúa do prazer. E unha bota de ouro, rosinha chúchame. Trouxo o lamento moreno, pola rúa do prazer. Vestido de estrella sobre a cama.
louza guardada para ocasión. Copas grabadas para beber champán. Onte no patio deixache posta mesa. E hoxe hai 12 caseiros sobre mesa. Fixeche 12 caseiros sobre mesa. Tiracho os retratos todos do aparador. O álbum é o camisón da última gaveta. O armario traxe a comunión. No patio de luz prendeche a fogueira. Oxe hai 12 caseiro de sobremesa. Oxe hai 12 caseiro de sobremesa. Boas, Ledi, aquí estamos cunha conversa por diante de casi, bueno, de casi unha hora. Entón, penso que vai ser unha boa oportunidade para afondar no teu traballo, na tua vida, nos teus procesos creativos e dar a coñecer tamén ao público non todo o que hai detrás dun libro, non todo o que hai detrás dunha traxectoria, dunha profesión, dunha imaxe e bueno, a min gustame moito debullar o que hai por detrás, non as partes así máis escondidas e eu creo que este tipo de entrevistas están moi ben precisamente para iso, non? Para ver o que está, para ler o que non se lê nas páxinas dos libros. Entón, bueno, pues para min un luxo poder entrevistarte, poder meterme no teu universo creativo. E, bueno, non vos vou presentar moito a Ledicia, porque temos un tempo por diante para falar e non que imos debullando, pero non digo nada novo, sigo que Ledicia Costas, unha das autoras galegas máis coñecidas, máis recoñecidas, tanto dentro de Galicia como fora, principalmente no ámbito da literatura infantil e xuvenil, máis non só, e bueno, que é coñecida por obras tan míticas, non penso que xa son imprescindibles para o lectorado infantil e xuvenil, como Esmeraldina, Escarlatina, e bueno, pois imos empezar por, bueno, vamos a percorrer o universo creativo, literario e de referentes tamén. Bueno, a min gustaríame empezar. Detrás dunha autora normalmente hai unha lectora, detrás dunha escritora como a ti, non? Moi prolífica, profesional. Que hai da lectora que deu paso a esta Leticia escritora? Pois é certo que eu fui unha nena moi lectora ata o punto de que os libros para min foron un acubillo, un espazo seguro, un espazo de protección.
pasei horas e horas e horas na compaña de grandes autoras e autores que eu creo non, eu estou convencida de que, bueno, foron fundamentais para que hoxe eu sexa escritora. E se eu son autora é por todos os libros que lín, sobre todo durante a miña infancia e durante a miña adolescencia. Un libro así que se chocorra dos primeiros dos que tes noción. Cando tiña 7, 8 anos, por unha Pascua, o meu padriño regaloume un libro que para min foi extraordinario. Le dunha rosca un libro, mira, sí, ¿no? En lugar dunha rosca, un ovo de Pascua. Bueno, ou acompañando a rosca, sí. Me está ben. E que recordo que me fixera tanta ilusión recibir un libro, para min aquilo era como se me regalasen o maior dos tesouros. Cuentos maravillosos del mundo entero. Unha compilación de James Riordan, de contos clásicos, La muerte quiere ser madrina, El cerezo volador, bueno, unha chea de historias. Contos tradicionais, non? Sí, entendo. Contos tradicionais que creo que foron de algún xeito o xérmolo de cousas que viñeron despois. Por exemplo, La muerte quiere ser madrina. Eu con 7, 8 anos alucinaba con historias macabras que explicaban toda a cuestión da morte, e tal vez por iso acabei sendo unha autora que ten devoción polo humor macabro e polas historias que tocan tan de cheo o alén mundo. Perfecto, deso meterémonos máis para adiante, pero bueno, está ben, xa hai unha pista, xa nos estás dando unha pista de onde nace, non, ese universo. E algún autor ou autora que te marcara directamente ou que che tocara así o corazón ou a fibra sensible para decir, eu quero ser así, non quero escribir. Quero dedicarme a isto. Podería mencionar, por exemplo, a María Gripe. Lin moitas das súas obras cando eu estaba estudando a EXB e contribuíu a miña querenza polos libros e polas historias dunha maneira bastante radical. Ángela Sonnenbondenburg coa súa colección del Pequeño Vampiro, sí, que lembro que eu collía eses libros na biblioteca da miña escola, bueno, porque naquel momento pois, a miña familia non me podía mercar todos os libros que eu precisaba. Entón, nesa liña, as bibliotecas eran e seguen sendo pois uns espacios fantásticos. E non cheguei á literatura galega ata que empecé a estudar secundaria. Aí todas as obras que eu lía eran traduccións ao castelán de obras case sempre estranxeiras. E eu non tiña noción ningunha ata chegar á secundaria do que era a literatura galega. Nin sequera era moi consciente de que estaba lendo literatura infantil e juvenil. Eu lía aqueles libros que a mí me interesaban, que me emocionaban, que me divertían, e era case unha, case non, era unha lectora compulsiva. Claro que tamén, a ver, hai que ver que hai eso, 30 anos podemos falar, non? A, sí. A literatura infantil e juvenil galega non ten prácticamente nada que ver co que hai agora. Non digo a nivel, claro, non había nada, non lías ti, pero non líamos ninguén daquel tempo, porque estaba a oferta, todo por facer, sí. A oferta era moi pequena, non? E algún autor despois, cando coñeciches a literatura galega, algún autor que, bueno, que alumease un pouco ese camiño? Sí, para min foi un punto de inflexión Cartas de Inverno, de Agustín Fernández Paz. Cheguei a él, foi unha lectura en secundaria e lembro que devorei aquel libro nunha tarde, dúas tardes máximo. Ese libro abriume camiño, serviu de porta para entrar, por suposto, a coñecer a outras obras de Agustín Fernández Paz, que para min foi un autor moi importante na miña formación como lectora en lingua galega, pero tamén como autora de literatura infantil e juvenil, porque da súa man aprendín moitas cousas que para min a día de hoxe pois son moi importantes, senón tamén para coñecer outras autoras e autores, Xavier Puente do Campo, por supostísimo, Fina Casal de Rei,
Concha Blanco, Antonio García Teijeiro e outros e outras autoras que explicaba un pouco o inicio, que me serviron de fiestra ou de porta grande para entrar na literatura galega. Primeiro, literatura infantil e juvenil, e logo, pola miña propia curiosidade lectora, pois cheguei a Álvaro Cunqueiro, a Blanco Amor, e a María José Queizán, e aí empezaron a pasar grandes cousas, como lectora, quero dicir. Estamos falando dos teus 16, máis ou menos. Sí, eu mesmo, sí, 14, 15, 16, ás veces me custa precisar cando lin unha ou outra obra, pero aí espertou a miña curiosidade pola literatura galega, que era a miña gran descoñecida, e aí empezou todo no instituto. E hai un momento que ademais está moi próximo, non, a túa vida, eso, no instituto, que é no momento no que decides dar a volta, deixar, bueno, como decía Alicia, noutra parte do espello, neste caso, noutra parte do libro, deixar ou acompañar o teu camiño de lectora para darlle a volta a situación e pasar ti a construir outras historias, non? Entón, como se fai ese na túa cabeza, non? Ou no teu ánimo, dicir, bueno, pois, creo que eu tamén podo animarse, por unha cousa querer, creo que quen lee sempre ten ese punto, bueno, algún momento gustaríame escribir, pero hai que ter o valor, hai que ter a cabeza tamén, non? E a sentarse e dicir, vou no facer, e escribir, e presentalo a un premio, presentalo a unha editora, non? Entón, supoño que a escrita, o feito de escribir, que foi, bueno, un proceso así gradual, pero o feito de dicir, vou escribir unha obra e vouna publicar, non? Como foi ese paso? Fixera intentos na escola, pequenos intentos, empecé a escribir poemas, pequenos contos, cada vez eran un poquinho máis longos, e no verán do paso da escola de EXB, a actual primaria, a secundaria, intentei escribir unha historia que non conseguín acabar. Despois desa, estando en primeiro ou segundo de BUP, escribín outra historia, que foi realmente o primeiro libro que conseguín rematar. Ese libro presentei no Premio Merlín cando tiña 14, 15 anos. Bueno, que xa lle botaches tamén valor, non? Non sei como me atrevín a facer tal cousa. Escribina con 14 ou 15, presenteina con 16, bueno, aí fora a cousa. E quedara finalista. E eu non entendía nada. E que libro ese? Non sabía, está inédito e non debe sair nunca a luz. Deixo aquí constancia de que ese libro nunca debe ver a luz. Bueno, de que vai, conta aí un algo, que eu xa teño curiosidade. É unha historia de fantasía, dunha cuadrilla de mozas e mozos que son amigos, entran a través dun portal nunha casa abandonada, acceden a unha realidade paralela e viven unha aventura noutro mundo. E claro, naquel momento os finalistas do Merlín saían publicados no Faro de Vigo, non recordo se o sábado ou o domingo, e saiu ali o meu pseudónimo. E eu estaba absolutamente orgullosa de que o meu pseudónimo saíse publicado no Faro de Vigo. Que subidón, non? Sí, aquelo foi anecdótico, moi bonito. Aquel ano gañou o Premio Merlín Antonio García Teijeiro, perdón, con Na fogueira dos versos. E eu levei un desgusto grandísimo. Creo que o mellor que me puido pasar foi non gañar e que gañase García Teijeiro ou Merlín naquel momento, porque eu non estaba preparada, claro, ni moitísimo menos, para algo como iso. Iso implicou que eu seguín o meu camiño, seguín formándome como lectora. Con 16 anos escribín Unha estrela no vento. Escribín ese libro como reacción a un cero que me puxeron nun exame de lectura, nun libro de lingua, literatura galega, puxeronos unha lectura na aula. Eu non lín o prólogo do libro, empecé a lelo e vin que non teña moita relación coa novela e pasei directamente ao cerne da historia. A profesora fixome tres preguntas. A primeira do prólogo non a souben contestar, a segunda pregunta fixo-me do prólogo, a terceira pregunta fixo-me do prólogo. Pero un pouco... Sí, aquilo fora terrible. Puxo-me un cero, suspendeu-me lingua galega e ademais non me gustara nada aquel libro. E entón dixen eu, bueno,
ademais deste desgusto de chegar a casa e ter que dicirlle a miña nai e ao meu pai acabo de suspender un exame, un libro de lectura, cousa que non comprenderon, porque unha persoa tan lectora como a min podía suspender un exame dun libro de lectura. E a miña reacción foi escribir un estreno ao vento baixo a seguinte lógica ou premisa. Dixen, vou escribir o tipo de lectura que a min me gustaría que me mandasen ler aquí no instituto. Eu viña de ler La ley de la calle e Rebeldes de Susan Hinton, sí. Entón estaba aí como moi, bueno, influenciada pola súa... pandillero aí. Sí, absolutamente. E aí naceu unha estrela no vento, insisto, en aquel momento nin sequera era consciente de que estaba escribindo literatura juvenil, non coñecía esa etiqueta, non sabía nada do sistema literario, nin galego, nin español, nin de fora. Sentíame como unha, casi unha extraterrestre publicando a miña primeira obra, pero recordo a emoción de ver o meu libro nunha librería con 19 anos. Claro que, bueno, de todos modos estou pensando, ¿no? Poñéndome na túa cabeza, que non se chegou por presentarche á Asociación Cultural, ao Premio da Asociación Cultural, aí, digamos, xa o Merlín, aí, o grande, sí, ¿no? Sí, eu vin que había unha editorial que convocaba un premio de literatura infantil e juvenil, e eu debín pensar, se a literatura juvenil será para que escribamos a persoas adolescentes, como a min, mozas, e aí me aventurei. Bueno, pois é moi curioso porque precisamente esta obra que cumpliu 20 anos é unha obra que leva 17 edicións e que sigue viva hoxendía. Para a xente que non este así moi o tanto de como é de como van o tema das edicións, un libro vivo, 20 anos, publicándose edición tras edición e que segue a lerse é algo heroico, diría, non? Eu son a primeira sorprendida. E que algo, sí. Quitando, non sei, Castelá, bueno, quer dizer, evidentemente hai outras obras, pero que sigan activas, que sigan funcionando e que sigan vivas e nas librerías, eu poucos libros coñezo, que teñan, bueno, que pasen desa voraxe, non? Moitas veces do novo, do libro novo, o último libro de que gostas, bueno, pois temos o último e temos tamén o primeiro, non? O primeiro, sí. Eso é un luxo. Sí, cando van chegando novas edicións, case todos os anos, a verdade é que sinto así como un pouco de tenrura e un pouco de pudor. Dame moito pudor reler esa obra. Eu a día de hoxe cambiaría, non sei, moitísimas cousas. Pero un libro que está visto, claro, que conecta co público, sí, certo, evidentemente. E hai que respetar a Ledicia moza que escribiu esa obra. E a mí o que máis me impresiona é iso, que tantísimos anos despois, máis de 2 décadas, pois a mocidade siga conectando con esa historia, que é unha historia de violencia. Sí, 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 unha historia dura, ademais. Moi dura, que siga estando de actualidade, ten a súa parte boa para min como autora e outra parte que me fai reflexionar e pensar, caramba, pois a sociedade nese sentido igual non mudou tanto, por iso a obra segue estando de actualidade. Sí, os problemas e o fondo está presente, non? Despois dunha estrela do vento, non? Que supoño que tivo que ser duro despois de publicar un libro, quero dicir, de escribir un libro, presentalo ao premio máis importante, bueno, un dos premios máis importantes de Galicia, gañar o primeiro premio e ter publicar o segundo, non? Supoño que che daría un pouco de vertixe animarte a facer o segundo. Entre unha estrela do vento e a túa seguinte obra de narrativa, ou así case 10 anos, non? No que publicaches moita poesía. E unha cousa que a min de entrada sorprendeume, non? Sí, iso coincide con que empecé a universidade, empecé a estudar Dereito Económico, que para min foi unha elección difícil, porque eu era unha persoa con moitas dificultades para todas as materias que estiveran relacionadas coas matemáticas. E claro, estudei Dereito, rama económico-empresarial. Entón, aí non podía abordar a escrita dunha novela. E como se che deu por aí? Bueno, pois foi un erro como outro calquera que puden cometer. Eu non quería. Teña poucas cousas claras. Unha era que non me quería dedicar á docencia, entón non quería estudar filoloxía por nada do mundo. E logo arrepentínme. Por que non estudaría unha filoloxía? E acabei estudando Dereito, que era así, pensei que tiña, a verdade, máis materias de letras, por dicirlo algún xeito, de Dereito, Dereito puro, e a miña sorpresa é que non foi así. Eu tampouco estaba bastante informada cando tomei esa decisión.
Eu tamén son unha persoa que funciona por impulsos a todos os niveis, tanto na literatura como noutras decisións que tomei na vida, como esta. E iso logo ten as súas consecuencias. Entón, para min era difícil asumir o reto de escribir unha novela. Entón, empecé a ler moitísima poesía, eu era moi curiosa coas lecturas. Recordo ler Poeta en Nueva York de Lorca no instituto e iso sí, espertou a miña curiosidade pola poesía e empecé a pescudar, buscar poesía galega e aí descubrín a Lupe Gómez, a Olga Novo e eu mesma, bueno, todas as poetas dos anos 90, María Lado, despois Lucía Aldao. E eu empecé a escribir poesía, ademais, con moito entusiasmo. Se ben non era quen de abordar a escrita dunha novela pola vertixe, o que acabas de comentar ti. Sí, que me topaba un pouco perdida, me faltaba información. Sentíame case como unha extraterrestre. Naquel momento non existía internet, eu non tiña ningunha información do que estaba pasando con unha estrela no vento. Recordo que era abrumador, eu lembro dar as miñas primeiras charlas para alumnado que tiña igual 2 anos, menos que a min. Entón, claro, eu entraba pola porta do salón de actos, era unha rapaza, ademais, moi tímida, e claro, eles preguntaban, pero onde está a escritora? Pero como vai ser esta tipa autora dese libro imposible? Entón, bueno, aí tiven que batallar con bastantes circunstancias. Entón, acubilleime na poesía, e recordo esa época como moi doce, porque eu era unha lectora compulsiva de poesía, lín moito, puiden escribir tamén varios libros de poesía, só está publicado un, Xardín de Inverno, que ademais, bueno, saíu publicado nunha editorial que, Editorial Everest, unha edición a cargo de Irene Penas, coñecín a Irene, unha das primeiras editoras galegas grazas á publicación de Xardín de Inverno e a verdade é que estou moi, moi, moi agradecida. Ese libro está fora de circulación, pero próximamente verá a luz en Xerais, que é algo que me fai moitísima ilusión. E teño outros libros que non están publicados e que creo que tampouco de momento deben ver a luz, pero sí teño outras publicacións en volumes colectivos, participei en varios certames, no Gezeta Crea, no certame de poesía, relato curto e traducción da Universidade de Vigo. Aí fun tamén, bueno, pois aprendendo un pouco a convivir cos meus propios medos e as miñas propias fantasmas. Pues das da hostia tamén. Sí, e aí empezaron os poetas da hostia con Daniel Andesa, Lucía Aldao, María Lado. Recordo perfectamente como naceron, como se formaron. E como nos extinguimos, ou non tanto, que aínda demos, non vou dicir o derradeiro, pero sí o último combate poético, non hai tanto, hai un par de meses, e aí volvín sentir, volveume picar aí bueno, o becho da poesía. Entón, esas gavetas cheas de poesía que, sí. Bueno, pois pues hai que ir abrindo. Sí, hai cousas. Hai cousas aí, hai cousas, sí. Bueno, pois, pues, teño moita curiosidade, personalmente, bueno, por ver esa faceta túa. Bueno, de aí pasamos a Corazón de Xúpiter, que é como o segundo libro de narrativa tamén para público xuvenil. Como foi, non? O Corazón de Xúpiter despois de, non sei se 10 anos ou máis ou menos desde ese primeiro boom, desde a primeira aterraxe galáctica na Lix. Pois escribín O Corazón de Xúpiter porque empecé a recibir mensaxes privadas a través das redes sociais, sobre todo por Facebook, case sempre de descoñecidos, homes que me facían según que tipo de propostas. Entón eu pensei, razonei da seguinte maneira, dixen, se eu recibo este tipo de mensaxes, estou segura de que as mozas tamén as reciben e que calquera día vai suceder unha desgracia. E así naceu O Corazón de Xúpiter. E foi case premonitorio, porque os 15 días de estar nas librerías O Corazón de Xúpiter saltou en todos os medios de comunicación a nivel mundial, falo, da noticia do suicidio de Amanda Toz, que era unha rapaza de Canadá de 14 anos que sufriu acoso cibernético como consecuencia dese acoso cibernético. Sí, sí. Sufriu acoso escolar
e ao final acabou suicidándose. E a historia de Amanda Toz, que por suposto eu descoñecía, parece case unha historia paralela a de Isla, que é a protagonista do Corazón de Xúpiter. O Corazón de Xúpiter foi unha novela que me deu moitísimas satisfaccións, segue a darmas a día de hoxe, abre grandes debates nas aulas, é un libro que a mocidade ama e odia na mesma medida. Sí, por, bueno, non facer spoilers, pero ten... É intenso, intenso está final moi... final aí tamén. Sí, conecta con un astral novento dun xeito así... Moi visceral, non? Sí, moi visceral. Bueno, casi todo o que escribo é moi visceral. Son dúas novelas que, bueno, que remexen cousas aí dentro e dan para a reflexión. Non, pero precisamente un pouco por iso, non? Por esa conexión cunha problemática ou cunha situación ou cun contexto que a mocidade lle resulta próxima, quero dicir, entón aí, bueno, creo que ese punto de conexión ca súa realidade tamén foi o que, bueno, facilita ese contacto, non? Quero dicir, o público e un libro que, evidentemente, que leva 20 anos o que está, non é exclusivamente por prescripción, ainda que moitos digan, evidentemente, porque hai unha conexión, non hai un... Sí, recibino con, non vou dicir todo o mundo, pero con moito entusiasmo, tanto Xúpiter como un astral novento. Eu, sempre que me din, vas falar deste libro neste centro de secundaria, vou moi tranquila, porque sei que van pasar cousas boas nese encontro, salvo cousa moi rara, pero sempre eses encontros sempre son extraordinarios. Bueno, moi ben, pero a partir dai, aínda que estes libros fosen, bueno, quero dicir, marcasen, creo que hai un libro que te vai acompañar o resto da túa vida, non? Como, bueno, como case como un pin, non? Que está pegado a ti, que casi son como sinónimos. De feito, algunha vez comentaches que cando chegabas aos coles que te chamaban. Evidentemente, estamos falando de Escarlatina, esa, no 2014, sí. Que aí creo que se produce, non? Ou polo menos a nivel público, a nivel mediático, a todos os niveis, como un boom, non? Gañas o Premio Merlín con esta obra, pero despois o Premio Nacional de Literatura con esta mesma obra, non? Entón, eso aí foi como xa é sair da fronteira, ter un recoñecemento fora e cunha obra de máis que bueno, para un público máis miúdo, pero unha obra irreverente, unha obra que fala da morte, unha obra divertida, no que xa se empeza a ver o xerme, non? Desa ledicia que creo que hoxendía é máis coñecida, máis querida, non? Na rapazada dos 10 anos, non? Por aí dos últimos cursos de primaria. Bueno, que supuxo, como naceu e ese punto, non? De inflexión que marcou na túa vida, que conleva tamén a profesionalización, non? Sí. Dedicarte exclusivamente. Bueno, fálanos un pouco destas dous anos e desta obra. Pois, xusto o ano anterior, eu creo que foi no 2013, eu tomei a decisión de deixar o despacho onde colaboraba como abogada e dedicarme por completo á literatura. Iso con dúas obras previas? Sí, sí, a verdade é que xa digo que ás veces tomo unhas decisións bueno, que se as pensase de outra maneira. Son un pouco... Estar contenta, sí, no, son un pouco inconsciente. Menos mal que ás veces son un pouco inconsciente, sí. Porque de verdade que a día de hoxe creo que foi a mellor decisión que puiden tomar, porque convertín a miña paixón na miña profesión e estou orgullosa desa decisión que nunca te arrepentiches. No, nunca me arrepentí. A veces penso, non, e voto de menos ter máis tempo para escribir, pero en todo caso fago unha lectura positiva. Se non teño tanto tempo como eu quero para escribir, é por outras cousas boas que suceden e en todo caso están relacionadas cos libros. A mí sempre me gustou a literatura gótica, recordo que en secundaria lin non toda a obra, pero moitas das obras de Anne Rice, toda a súa literatura sobre vampiros, Bram Stoker, Drácula, etc. Sempre me gustou a literatura de misterio, de terror, a fantasía, e en concreto a todo relacionado co alén mundo. E entón pensei, que cousas me gustaban a min cando era unha nena? Bueno, pois as historias de fantasmas. E que máis me gustaba? Cociñar doces. Nunca me saían ben, pero o feito de estar na cociña, pasar horas intentando facer pois un doce, prestábame moito. Dixen, bueno, como podo unir a gastronomía, que é algo ademais tan galego, coa morte, que Galicia tamén ten unha importante tradición. Dixen, eu, bueno, pois unha ruta gastronómica
polo alemundo da man dunha nena cociñeira que morreu no século XIX. E cando empecé o libro, é o único que tiña na cabeza, claro, que quería escribir unha obra onde houvese unha nena que morrese no século XIX a que se lle dese moi ben cociñar. E así naceu Escarlatina, esta nena que morreu dunha enfermidade chamada Escarlatina, e aí inventei esa norma de que os mortos e as mortas levan no alemundo o nome da causa da morte, é dicir, ti chamaste dunha maneira determinada porque o nome que che poñen os teus pais cando naces, e en función do que morras, ese é o nome que levas no mundo dos mortos. E gañar o premio Merlín para min foi unha grandísima alegría, porque bueno, tamén me reconciliei con aquela outra obra inédita que non gañara o Merlín que escribira con 14 anos, e foi unha alegría moi grande, sobre todo pola recepción que tivo nas escolas. Sí, que foi unha cousa brutal. Correu como a pólvora, sí. De man en man, os nenos e as nenas, con moitísimo entusiasmo, de verdade, que me recibían case como se fose unha cantante de rock, con aplausos, con berros. Aínda a día de hoxe, cando vou a falar de Escarlatina a unha escola, pois a verdade que pasámolo pipa, tanto as nenas e os nenos, como a mi mesma tamén. O paso de maravilla, e logo cando lle foi concedido o Premio Nacional, bueno, pois ese xa foi un paso a acceder directamente ao sistema literario español, e grazas a iso accedín, bueno, empecé a publicar con certa normalidade fora de Galicia, ata o ano 2015, eu non tive en obra traducida ao castelán. A partir do 2015, prácticamente toda a miña obra empezou a traducirse primeiro ao castelán, logo ao catalán e logo xa pois a outras linguas de europeas e de fora de Europa, e empezaron a aparecer traduccións a linguas moi exóticas como o coreano, o persa, o búlgaro, o romanés, pronto o checo, cousas bonitas, e espero que veñan outras. E como foi ese cambio, non? Porque digamos que xa cando tiñas aí un pouco, a ver, non dominado, pero bueno, xa no teu espazo de confort, como se di, non? De estar aquí en Galicia, nas escolas que se coñecía, sair fora, donde de alguma maneira que empezar outra vez de cero, non? Sí, unha completa descoñecida, min gustame empezar de cero, empecei de cero con Escarlatina, fundándome a coñecer fora de Galicia. Foi un traballo moi intenso, porque tiven que viaxar moito, moitas noites en hotéis, pasar moitísimo tempo fora da miña casa, e iso un ano, outro ano, quero dicir, estas cousas hai que traballalas, non é que... Evidentemente que sementar, sí. A relación co público, non... Bueno. Sí, os libros hai que acompañalos, o público pois tamén demanda a túa presenza, iso implica que hai que moverse da casa. Iso tamén implica poñer a túa vida ao servizo da literatura. Quero dicir que a miña vida xira case un 100% arredor da literatura. Eu entreguei a miña vida á literatura porque o quixen facer así. Sí. Estou contenta de telo feito. Pero con isto que quero dicir que hai moito traballo invisible detrás. Sí. Non, é que, de feito, é unha das cousas que moita xente non sabe ou non se para a pensar, non teñe por qué, non? Non, claro. Unha cousa é escribir o traballo solitario, da escrita, de crear, de imaginar, o que é o proceso creativo, pero hai unha parte despois que é a outra, non? Unha vez que sai o libro, que é facer ese acompañamento. E ti aí faz un traballo exemplar, non? De ir, de visitar. Cantos coles non terás visitado nestes anos? Moitísimos. Non sei se levache la conta, supoño que non, sí, pero... Sí, pasei 2000 hai tempo xa. Que dís? Sí, porque fago alrededor de 150, 160 visitas cada curso, desde o 2014 ata... bueno, levo... Bueno, pero ese... quero dicir, unha parte do traballo que, de alguma maneira, hai que facer, non? Quero dicir que forma parte case... Non digo que se xa unha obriga, non? Pero... dese acompañamento, pero bueno, no teu caso non se te ve moito sufrimento, cando sales nas redes, sales nos coles, cando che reciben disfrazados, vestidos, con... Pasámolo de maravilla. Claro, que aí... As cousas como son. É certo que as veces fago moitísimos quilómetros nun día, este curso e o pasado non, por as circunstancias, porque estamos nunha pandemia, pero fixen moitísimos encontros virtuais,
non baixei a media de encontros, pero cando non estamos en pandemia toca viaxar moito e conducir durante moitas horas, madrugar moito, moitos quilómetros, pero de verdade que logo hai unha recompensa. Case sempre saen ben os encontros, ás veces saen mal, non sempre, non o 100%, pero con Escarlatina, con Esmeraldina, coa señorita Babel, cos minimortos, os encontros pois son moi divertidos, e tanto polas preguntas que me fan, polo clima que acabamos creando dentro da aula, porque son os nenos e as nenas espontáneas, divertidas, son honestas, fan crítica, e a mí me gusta moito establecer ese debate de igual a iguais. Sí, e iso, ademais da parte eso, da parte dura que pode ser, ou da parte máis divertida, no? A nivel creativo, axúdache a crear novas historias, estar nese universo con eles e con elas. Para min é imprescindible. Claro, que iso ten que ser unha fonte de cando comentas a veces nas redes sociais. A miña, cando ves... O meu corazón hoxe está coa nena que me dixo que che... tes ollos de iguana, como hai un par de meses, ou estás viva, ou vives no mundo dos mortos, ou tantas e tantas preguntas que me fan super divertidas. Para min ese contacto co público é fundamental. No momento en que me desconecte dese público, non vou ser quen de dirixirme a eles de xeito que me comprendan ou con certa frescura. Claro, porque ti empezaches a escribir sendo adolescente, baixáchelo público e subíchese en idade, entón, claro, aí, sí. Acurtar esa distancia, claro, esa é unha maneira... Sí, é un esforzo mellor. Que hai que facer, sí, sí. Pero é un esforzo que fago de lindo gusto, porque me encanta falar cos nenos e as nenas, estar nese diálogo, tamén coa mocidade, os encontros que teño en secundaria son enriquecedores, casi sempre saio con varias recomendacións de series, anime, manga, libros que non coñezo, autoras aos que chego, da mandas recomendacións. Entón, eu creo que é enriquecedor que vai con dobre volta, non? Eu dou, pero que o que recibo, iso é un material impagable. Hai un... Para que estabas falando do público, dos encontros co público xuvenil, volves ao público xuvenil cunha obra que eu teño que dicir, creo que xa te dixen máis dunha vez, a miña obra favorita, a de Xules Verne e as Mulleres Planta, non? Pois é unha obra, bueno, distinta, non? A túa obra xuvenil, no que de alguna maneira tamén entra, bueno, non a fantasía, pero sí un pouco ese universo, que foi tamén Premio Lazarillo, Premio White Raven, Premio Fervenzas, que supuxo para ti, non? Esa obra, no que ademais está un escritor que para ti tamén foi referente, sí, non? Sí, Verne, sí, aí entrei tímidamente no universo da fantasía, que era, bueno, pois un terreo onde eu tiña moitas ganas de entrar, e creo que Verne e a vida secreta das Mulleres Planta foi o paso previo a escribir a balada dos unicornios. Tamén creo que nas Mulleres Planta fixen un tímido intento, polo menos ese esforzo mental, de pensar no steampunk, e aquí falo deses vehículos que usaba Verne nas súas historias, neste libro aparece un submarino, é inevitable pensar no Capitán Nemo, sí. e no seu Nautilus. E ese tamén foi esa foi a semente para escribir logo a balada dos unicornios. Verne e a vida secreta das Mulleres Planta foi un libro que se traduciu a varias linguas, e aí entrei no mercado italiano da man de Mondadori, que para min iso tamén foi un gran... Editorial, unha das grandes... Para min iso foi todo un acontecemento, e grazas a esa novela tamén pois viaxei a Perú e coñecín autores e autoras que para min eran importantes e cos que ademais comparto agora amizade. Entón, outra vez, a literatura abrindome portas e dándome oportunidades de chegar a outros mercados literarios. Pero nese sentido, eu creo que, a ver, todas as apostas que fuches facendo de temáticas e contextos moi distintos, porque que, sí. ten que ver unha estrela no vento con as Mulleres Planta, aínda que sexan para o mesmo público, non? Ou con Escarlatina ou Esmeraldina, con eses universos, crear universos distintos para públicos distintos, pero dando
dando na diana prácticamente en todos eles, non? Quero dicir, conectando desa maneira tan directa cos seus intereses e cunha recepción moi boa, porque todos estes libros funcionaron e seguen funcionando moi ben, non? Eso hai fórmula ou que hai? Hai intuición ou... Instinto. Instinto. Sí, eu sempre me deixo guiar polo instinto. Non sempre pois a visceralidade, non? Sí, non bueno, porque eres unha persoa curiosa, supoño que moi curiosa. Bueno, trasladas ese mundo das túas curiosidades a escrita. Claro, escribo sobre... Isto é importante o que acabas de mencionar. Escribo sobre o que me entusiasma, sobre o que me obsesiona, sobre o que me emociona, sobre o que me divirte. Sempre escribo sobre iso, sobre claro, ese tipo de cousas. Claro, e a paixón, ademais, contáxase, non? Claro. Non sería quen de escribir sobre algo que non me interese o bastante. Ten que ser algo que de verdade faga que dentro de min se remexan cousas. E aí o visceral, en efecto, pois ten un papel que é radical, que é moi importante. E non sei traballar de outra maneira. Eu escribo dun xeito esgazador, case, que me entrego por completo os libros. Claro, sí. E tamén creo que cada novela ten que ser un reto. Por iso as mulleres planta non teñen absolutamente ou pouco que ver con Escarlatina ou coa señorita Babel, porque asumo cada novo proxecto como algo distinto a todo o que fixen. Logo hai conexións. Claro. Hai todas as novelas teñen aí un fío condutor, está o feminismo, os referentes para as nenas e para as mozas, que iso para min é importantísimo, o papel das mulleres na ciencia, que tamén está despois en Señorita Babel. Sí, está nas mulleres planta, na Señorita Babel, en A balada dos unicornios, co mundo dos inventos e das mulleres inventoras, e etc. E sigo analizando, pois cada vez descubro que aí hai máis conexións, pero de verdade que cada nova novela, cada nova colección, ten que ser un reto creativo. E xa cando deches un volantazo de cambio de rexistro de público e de todo, aí foi con no 2016 con Un animal chamado Néboa, que si os que comentamos antes son libros que foron que foron certeiros, que tiveron moita repercusión, moi boa acollida. O mellor Un animal chamado Néboa é dos libros que a min é un libro tamén que me gusta moito, é un libro de relatos sobre a Segunda Guerra Mundial, duro tamén. Moi duro, nada que ver co que fixeras previamente, e aí o mellor foi un dos libros que, bueno, polo menos a presión que se ten desde fora é que como que pasou máis desapercibido, porque cando sacaches Infamia, moita xente decía, Ledicia, pásase a narrativa adulta. A súa primeira obra. A súa primeira obra, sí. E é como se esta non existira, entón. Bueno, que hai detrás dese animal chamado Néboa, non? Hai dous anos de traballo e a miña paixón e curiosidade pola Segunda Guerra Mundial. Estiven dous anos documentándome tranquilamente, que é algo absolutamente inabarcable, eu non sei nada prácticamente da Segunda Guerra Mundial. Sí, podes estar aí a vida inteira. E decidín escribir un libro de relatos sobre a Segunda Guerra Mundial, que foi Un animal chamado Néboa, con moi boa acollida na crítica, salvo alguna agás, alguna excepción, que tamén é lógico e normal. E que pasou casi desapercibida con respecto ao público. Eu creo que é o meu libro máis discreto e un dos que máis orgullosa me sinto, moi curiosa esa dicotomía. Bueno, pois sí, precisamente, non che deu tempo a experimentar, digamos, ou non ter a mellor tanta repercusión, o que era o cambio de público, non? Que si pasou con Infamia, sí. Que a túa novela para público adulto máis recente, e que foi tamén unha cousa non vista, non? Aí creo que a acollida foi brutal, non? Non sei, eu creo que acaba de sair ao libro e xa víamos en redes. As dúas semanas, segunda edición, unha cousa así, sí, que foi brutal, non? Aquilo foi alucinante. Como foi ese paso, non? Ese cambio de rexisto, non cambio de rexisto, porque xa fixeras, pero sí, ese contacto con público novo. Pois outra vez necesitaba sair do meu espazo de confort, eu xa tiña moitas obras, bueno, moitas, algunhas obras de literatura infantil e juvenil, necesitaba facer algo diferente, tiña moita gana de escribir unha novela, definindo no seu día como thriller psicolóxico, iso deu lugar tamén a moito debate nas redes sociais, porque houve moita xente que dicía que non era certo, que non era thriller psicolóxico, o debate sobre as etiquetas. Bueno, ás veces necesitamos, porque non lo xixen, ademais desde as editoriais, sí, sí. Etiquetar os libros, poñerlle, definilos de algún xeito. Meteron unha caixa, non? Sí, un caixón así sí, de... non nos queda máis remedio.
os 12 días de sair en galego xa estábamos reeditando, reimprimindo, e despois desas dúas primeiras impresións chegaron as seguintes, unha acollida fantástica, eu fun a primeira sorprendida. Sí, foi algo fulminante realmente, sí, foi algo, a sensación desde fora era como de vertixe, non? Sí, sentíame como case atropelada por un tren. Eu saía con cero expectativas, que é algo que adoito facer, aprendín a relativizar tanto o bo como o malo. E eu creo que iso é un exercicio que temos que facer. Sí, e creo que é necesario ademais, non? Cando estás sobre todo nunha exposición pública como a que estás ti, non? Sí, non queda máis remedio que relativizalo todo, todo, o bo e o malo, insisto. Para mí foi fundamental aprender a facer iso. Entón saía sen expectativas. Tamén era consciente de que era un público para o que eu era unha descoñecida, ou mellor si os fillos desas persoas que me ian ler, pois sí que me leran, con Escarlatina, con Babel, con Esmeraldina, etc. Pero non me leran como se fose o meu público natural. Si, sucedeu con Infamia, e eu fun a primeira sorprendida, gratamente sorprendida, porque todas queremos que nos lean, cantas máis persoas mellor, e a veces parece que é un pecado. Non, que non, para libros, nada, é un orgullo. Que hai que ir pedindo perdón, é que saiu ben, vendín libros. O feito de que se venda moitos libros, significa que tes moitas lectoras e que a xente goza cos teus libros. Eso é un, bueno, non sei, polo menos para a miña perspectiva é un orgullo, non? Sí, para min tamén, o que pasa é que lín algún sitio, algún comentario do tipo que Infamia está deseñado para vender moitos libros. Eu non teño a receita. Como sei eu? Non teño unha bola máxica que me vai a dicir se escribes isto, vas vender moitos libros. Iso non funciona. Non vale ter unha novela onde metes un 10% de violencia, un 15% de sexo, un 40% de... Eu creo que iso é un fracaso. Desde a miña perspectiva, humilde perspectiva, punto de vista como autora. Eu son puramente instintiva e non fago ese tipo de cálculos. Claro. Non teño esa capacidade, ademais. Oxalá, quen puidera, non? Ter esa receita máxica. En todo caso, estabas falando, non? Deses comentarios e tal, que ás veces teñen as redes sociais. Supoño que, claro, que a Ledicia que publicou hai 20 anos, cando non había nin internet, agora, coa túa traxectoria, coa túa proxección pública, as redes sociais, tamén, bueno, pois, conlevan un... Bueno, pois un traballo bo e malo, supoño, non? Igual que o que dís, ir ás escolas. Estar nas redes e estar exposta a comentarios, a críticas, a opinión de todo o mundo, non? Eso, bueno, forma parte tamén do... Sí, primeiro que hai que estar disposta a escoitar de todo. Isto é así, sobre todo nas redes sociais, onde todo o mundo, desde unha conta, ás veces anónima, ou desde un nome que non é o verdadeiro, pode dicir calquera cousa, entón, e a liberdade de expresión, por suposto, calquera ten dereito a opinar. Eu tamén teño dereito a tomar mellor ou peor algunhas cousas, pero tal e como explicaba antes, creo que hai que relativizar. Ti ben o sabes, como autoras, de estar enfrontándote a un texto, o teu ordenador, a ese momento da pantalla, en branco, co teu teclado, é un momento moi solitario, ti non sabes como vai ser recibido ese libro no que levas traballando tantísimo tempo. E ás veces, grazas ás redes sociais, chegan mensaxes que fan que todo pague a pena. Isto, jo, grazas por dicirme isto, que bonito, non? Que estea sucedendo isto, e cousas moi emocionantes que me chegan a través de mensaxes privadas, ás veces públicamente, pero outras veces non. Hai amizades virtuais que conservo por cousas moi persoais que me contaron de Infamia, de vivencias propias, todas mulleres, o 100%. E creo que iso é extraordinario. É certo que, por outra banda, tamén hai unha exposición e que estás no centro. Eu sinto que, ás veces, estou no centro dunha diana e hai xente con dardos preparada para disparar, pero forma parte do xogo, isto é así. E, bueno, creo que iso pasou sempre, non? O éxito, o ser, ou que vendas moitos libros, ou que publicas, ou que se che traduza, ou que tal, bueno, de alguna maneira, pois, conleva tamén esa parte máis. Que non debería ser, porque, no fondo... Pero, e somos menos, Sí, non. É algo case, eu creo que... Vou dicir case que anecdótico.
As veces tal vez do especialmente cando ven de colegas de profesión e galegos ademais. Sí. Que aí diste, isto faime pensar según que cousas. Pero iso deixámolo para outro capítulo. Deixamos a parte negativa, centrámonos na positiva. Unha cosa que a mín sí que me gustaría que comentaras, non? Nas túas obras sexan para público infantil, para público xuvenil, para público adulto, quer dicir, ti és muller e cunha eso condiciona a túa maneira de estar no mundo, de ver o mundo, pero neste caso tamén unha militancia, non? Que polo feminismo, pola visibilidade, e outra militancia e outra visibilidade que ten que ver co feito de escribir en lingua galega, como, digamos, o teu punto de partida, ante que evidentemente despois traduces, non? Entón, aí creo que esa doble militancia que bueno, que tamén conforma a túa obra e a túa perspectiva, non? E creo que tamén fan que moitas lectoras, non? Eu, como lectora túa, non? Pois tamén che agradeza ese esforzo, non? Digamos, esa decisión, non? De sabendo que hai un público limitado, que hai un lectorado limitado, pois que sigas facendo ese esforzo e bueno, de reivindicar tamén como muller, non? O espazo que se nos negou, que claro. Se nos sigue negando e... Sí, niso teñen moito que ver as miñas lecturas infantis, de adolescencia, onde non había prácticamente protagonistas femininas e eu creo que as nenas e as adolescentes, as mozas, necesitan tamén referentes femininos. E aí impliqueime ao principio dun xeito absolutamente natural, inconsciente, nada premeditado. Eu quería escribir libros con protagonistas femininas e me parecía unha cousa que tiña que facer, porque tamén é certo que son unha autora implicada na sociedade na que vivo e é un tema que a mí me toca a nivel personal como ser humano e en concreto como muller. E, por suposto, desde a lingua galega, que eu creo que non é necesario renunciar. É moi difícil e hai que facer outro tipo de renuncias, pero non nunca a renuncia á lingua. Eu estou, se de algo, díxeno moitas veces, e vou non repetir agora, se de algo estou orgullosa de chegar a linguas tan exóticas como as que comentamos antes, desde a lingua galega, que é unha lingua minorizada e que vive pois unha situación moi delicada, sobre todo nas novas xeracións. E o meu xeito de militar no galego e seguir defendendo e escribindo en lingua galega. E axudando tamén a construir un lectorado, claro. Un lectorado apaixonado, non? E conectado contigo, o teu lectorado en Galicia, todos os milleiros de libros que vendes, os milleiros de lectores que tes, están fano en galego, non? É que en Galicia non vendo prácticamente obra en castelán, a miña obra en castelá, en castelán véndese fora de Galicia, non sei cal é a porcentaxe, pero a porcentaxe dos libros que eu vendo en castelán en Galicia é unha cousa simbólica. Min, volvemos xa agora nos teus traballos, proxectos máis recentes, que son unha serie dos minimortos, non? Volvemos ao mundo da morte, ao mundo da alén, para un público máis pequeno aínda, é como ir dando volteretas e facendo así piruetas, non? Sí. Como o máis difícil, como no circo, non? Neste caso pois tocar este tema da morte para un público aínda máis pequeno. Eso houbo tamén xente que se levou un pouco as mans á cabeza, non? Sí, escoitei de todo, a verdade, que se crearon moitas polémicas nas redes, outra vez as redes aquí, non? Collendo protagonismo, pero creo que me favoreceu. É que eu aprendín a facer prácticamente todas as lecturas en positivo e creo que todas as polémicas, ao final, acabaron por favorecerme. Mesmo a polémica de escribir un libro, perdón, unha colección, porque varios libros de nenos e nenas que están mortas e que son obras, unha colección pensada para público a partir de 7 anos, son nenos e nenas absolutamente libres, no alén que poden facer o que lles veña en gana. Claro, son historias arriscadas, pero curiosamente traumatizan máis as persoas adultas, sí, que as persoas pequenas, que as gozan, divírtense, pásano de maravilla, e as adultas teñen, pois, ás veces moitos prexuízos, e pero como llevan, isto non lle podemos dar a ler as nosas fillas, e eu non debedes facelo, como que non, claro que sí. É que hai unha parte da tua obra que ten ese punto de políticamente incorrecto, non? Que eu creo que ás veces escandaliza as familias,
pero que eu creo que tamén ese punto gamberro, non? Que o que conecta tamén ca rapazada, que lle gusta subverter a orde das cousas e a, bueno, as normas. Sí. Eu creo que tamén é algo que está moi en común nas túas obras. E como empezamos podemos seguir aquí falando horas e horas, pero xa estamos creo que un pouco fora de tempo. Aínda me quedan aí unha chea de preguntas que xa falaremos nos pola nosa conta despois. Pero a mí sí que me gustaría polo menos que nos contaras o teu proxecto máis iminente, os proxectos de futuro, o teu regreso a literatura para o público adulto e un pouco a que vamos a esperar, non? Que vamos a ler de Ledicia Costas nestes próximos meses. De todo. Nova entrega dos Mini Mortos, nova entrega da Señorita Babel e xa para outono, nova novela de narrativa para persoas adultas, titúlase Golpes de Luz. Ah. E teño moitísimas ganas de ver a reacción do público, porque é unha obra que eu creo que outra vez non ten absolutamente nada que ver co que fixen ata este momento, que en agarde unha segunda parte de Infamia, pois... Era que cheguei a preguntar. Quedamos aí con moitas cousas por saber de Infamia. Sí. Bueno, espero poder... Non perdemos a esperanza. Espero poder facelo máis adiante. Non era o momento. Con tema da pandemia, eu non estaba psicolóxicamente preparada para escribir unha novela con ese grao de violencia como a segunda parte de Infamia. Ya tiña na cabeza, tiña parte da trama estruturada. A pandemia, claro que é inevitable, non? Aínda seguimos. Quitamos a máscara aquí para este impasse, pero bueno, evidentemente estamos nun mundo distinto que nunha... Aínda vivimos esta distopía, non? Como te afectou a nivel de escrita, non? A nivel de escrita profesional, a nivel de escrita no ámbito creativo, ou no ámbito, bueno, pues de ese contacto, non? Que foi para ti a pandemia como escritora? Tive un parón total. Conseguín rematar a segunda entrega da Señorita Babel, Babel baixo cero, que xa tiña mediada. Rematei ese libro e non fixen nada máis. Quedei como paralizada a nivel creativo, tampouco era quen de ler. O único que era quen de facer era xogar a videoxogos, a consola. Iso é o que fixen durante a pandemia. Videochamadas e xogar a Nintendo. E curiosamente, veume ben iso, porque sí, veume moi ben, porque porque agora estou nun momento creativo moi intenso, escribindo moitísimo. Que ben, pero eso sí, e algo que desde fora, bueno, a mí me parece, que o comentamos, non? Con outra xente, decir, pero como lle dá a cabeza para escribir, xa non falo de escribir o que o tempo, de crear historias, digo a cabeza para crear universos, porque ti cando escribes un libro non é que escribas unha obra puntual, normalmente estás escribindo algo que pode ter un prólogo, un previo, que pode ter un post, ser ou non, pero eso é ir creando universos, non? Entón que hai aí, bueno, non sei, esa enerxía creadora e creativa que tes, a verdade é que, bueno, que non... Non a perdas nunca, porque é unha maravilla, non? Cando era unha nena non sabía o que me pasaba, porque non era quen de prestar atención en clase, iso pasoume na EXB e pasoume en secundaria, era incapaz de prestar atención máis de 10 minutos seguidos, porque estaba pois, coa miña cabeza argallando cousas e fantaseando, e para min era algo inmanexable, non o podía controlar. Afortunadamente, grazas á literatura, sí, atopei o xeito de canalizar todo iso. Aínda me costa moito prestar atención, centrarme, cando asisto como público a unha charla, teño que facer grandes esforzos para prestar atención, porque a miña cabeza case sempre vai un pouco boa pola súa conta, e aprendín a convivir con iso grazas aos libros. Bueno, entón, non te ves xubilándote, non, da escrita? Quita. Espero dar moita guerra aínda, literariamente falando, toda que poda. Bueno, e as persoas que gozamos da túa lectura, estamos expectantes ás novas iniciativas, aos novos proxectos, a eses novos universos que vas creando e que nos permiten, bueno, polo menos a mí, non, que teño moitos prexuizos, pois digo, pois non me gusta a fantasía, pois non me gusta a ciencia ficción, bueno, pois ao final acabo lendo obras que sí me gustan e que, bueno, grazas a túa creatividade faznos vivir a rapazada e non só outras vidas moito máis divertidas, moi interesantes e, bueno, temos que agradecerche ese traballo que faz por nós e para nós e, bueno, pois pues que
que siga no futuro e que sigamos gozando. Ti escribindo e nos lendo. Grazas a ti por acompañarme, non digo nesta conversa que tamén, sino neste camiño da escrita e da vida. Esténdese polo rodapé infinito, resoa no patio interior. Soñarás cos paxaros esa noite, deixas unha codia no balcón. Colle na ascensor ata a garaxe, colle na circunvalación. Na autoestrada, un anuncio en grande, el amor no existe, se hace. Baixa foto con palmeiras, o final da primavera secan a erva das marxes. Na cuneta outra sinal, na radio cantaba Xinel. Carcelche na liña continua, colleche la vista forestal. E un día marchache, cruzache lo balado retoña, voloureiro no monte queimado. Roubache o lume, prendeche lo facho e na lingua das bestas amañeceche cantando. Na panadería con da luz divina que agora vas feita un poema. Se gente tres baixaros como cheiro das mil follas polos cables da luz. Camiñas pola rúa do progreso como que chimpanas polas. Oes de memoria recitas nas paradas do bus. E un día marchache, cruzache lo balado retoña, voloureiro no monte queimado. Roubaches o lume, prendeche lo facho e na lingua das bestas amañeceche. E un día marchache, cruzache lo balado retoña, voloureiro no monte queimado. Roubaches o lume, prendeche lo facho e na lingua das bestas amañeceche. Outro lado, outro lado, outro lado.